Con dentes de perro que come os nenos e cos osos fai o valado que rodea a súa casa. Pero un día, mentre os nenos estaban as marranas, dixo: Imos ao bosque, eu non lle teño medo aos bruxas. Eu tampouco. Pero o pequeno, asustado, avisou: Pero mamá dixo que non fósemos. Non sei se es cagaina. E alá marcharon os tres. Andando, andando, foron adentrándose na terra. O vento asubiaba entre as colas e as sombras facíase cada vez máis longas. Os tres empezaron a sentir medo, pero ningún sabía como volver a casa. Entón o pequeno dixo: Subiré a esta árbore a ver se descubro o camiño. Pero ao alto da árbore vi unha luz nunha casa ao longe. Baixou a presa e díxolle aos seus irmáns: Esa vez debe ser a casa da bruxa. Que vai ser si non falta moito polo medio do bosque? Vamos! Cando se achegaron á casa, unha muller asomou pola porta. Vinde, vinde, meus pobres, non teñades medo. Cheiro da familia, abrite só. Eu vou entrar. Eu tamén. Os dois maiores avanzaron confiados, pero o pequeno, aquela casa, tiñalle malas trazas. Que non cheira! Pasaredes aquí a noite, e mañá levarei vos a casa. O pequeno, mentres tanto, achegouse a unha gaiola que estaba enriba dun arcón. Para que é isto? Para cerrar cans extraviados, gatos abandonados... E quizáis nenos perdidos. Cando acabaron de cerrar e ter os nenos perdidos, o grande axiña quedou dormido. O mediano tardou un pouco. O pequeno daba voltas e voltas, pero non podía pegar ollo. Entón, vio a lúa que iluminaba o bosque, a horta e o valado de osos, osos de pernas, osos de brazos, osos de nenos pequenos. De pronto, vi que alguén se achegaba. ¡Era a bruxa! O pequeno meteuse na cama e tapouse. A bruxa entrou a modo e preguntou en voz baixa: Hai alguén experto? Non se atrevió a ser limpio, pero a bruxa achegase cada vez máis. E cando xa estiraba a man para retirar as sabas, o pequeno asomou a nariz. Eu estou esperto. É como que non durmes? É que miña nai... Por a noite está me un ovo fritido. A bella, nos tronos pese e un gano. Un ovo fritido? Traixe ademais un manaco de pan para que fagas unhas sopas. O pequeno comeu o ovo e deitouse. Pero era imposible dormir. Ao pouco, a bruxa volvió a preguntar: Hai alguén experto? Eu. É como que non durmes? É que miña nai polas noites tamén me dá figos pardos. A bella nas manos foi buscar os figos. O pequeno tremía con medo e outra vez apareció a bruxa. Hai alguén experto? Eu. É como que non durmes? Cando se dobrou a coller a peneira, creulle unha pastilla de xabón. Os meus objetos máxicos! Serán de Dios verdes. Colleu un xabón, un pete e un coitero, e colocounos nun armario e marchou a coller agua no pozo. En cuanto o pequeno ouí a bella sair, gritoulle a seus irmáns: Espertade, home, espertade! Esta casa é da bruxa! Os irmáns abriron os ollos sobresaltados. Pero antes de sair correndo, o pequeno dixo: A bruxa dixou uns objetos máxicos na cocina. Vámonos buscar. A bella seguía no pozo tentando encher a peneira. Cando viu os rapaces fuxindo a luz da lúa, botou a correr detrás deles regañando os dedos. A bruxa achegouse cada vez máis aos seus mans. Entón o pequeno que teño xa o ane tirando dixo: Tirarei o xabón, a ver se pisa xa esta xerada. O xabón caeu xusto diante da bruxa e converteuse nunha montaña de espuma. A bruxa picaba aí aos ollos e cuspindo bullas gritou: Veredes cando vos pille! A bruxa volvía a chegarse rápidamente. Entón o pequeno lanzou o peite. Que se despeite na cabeza! O peite gravouse no chan e converteuse nunha túpida ringleira de árbore. A bruxa abriuse camiño sobrando os árboles cos seus dedos.
stai gritando? Bene, riscando vos figlie! Allora, tu ci stavo appunto da tre palle perché non la puoi più che me ne era che gli portassi un pezzo! O poi te lo puoi che è giusto e andare da Bruscia e un abrigo. Una fenda longa e profonda, impossibile di saltare. Os nervios non pararono di correre a distraire il bosco. Ya me llamó a cabeza a cambiar entre los peces, pues si acaso había líquido para siempre.